A comunidade internacional acolle con esperanza o plan de paz para Gaza acordado por Israel e os Estados Unidos. Inclúe o compromiso de Israel de non anexionar Gaza e un goberno provisional de tecnócratas. Non recolle a creación dun futuro Estado palestino. Pedro Sánchez ve con bos ollos o pacto, mentre Sumar o rexeita. Eso no es paz. Es perpetuar la ocupación. Desde luego que es algo que uno tiene que apoyar, como hace España. O Goberno incumpre o prazo constitucional para presentar os orzamentos. Dende hoxe están prorrogados unha vez máis os de 2022. A Fundación das Caixas de Aforros avisa que a economía está pisando freo e que o gasto público é insostible. Un policía nacional xubilado de 70 anos morreu nun accidente de tráfico en Mos. A vítima circulaba nunha moto pola autovía cando, por causas que se investigan, caeu. O accidente produciuse na A55, unha das vías con máis accidentes de España. Saúdos, boas tardes. O mundo mira hoxe cara a Hamás, que analiza o plan de paz para Gaza pactado por Donald Trump e Netanyahu. A organización terrorista ten 3 días para pronunciarse sobre un acordo que recolle a súa total rendición. Netanyahu advirte que o pacto non recoñece o establecemento dun Estado palestino. Imos ata Israel. Marcos Méndez. Sí, Netanyahu conseguiu onte varias melloras ao plan inicial, sobre todo a retirada das tropas israelíes en 3 fases e logo de que jamás entregue dunha soa vez todos os reféns. De feito, este pode ser o maior problema para que jamás acepte o plan, segundo fontes árabes, e aínda poden pasar días ata que dean unha resposta e non está claro que acepten todos os puntos tal e como están, e isto malia a presión de case todo o mundo árabe e musulmán, incluindo por primeira vez a Turquía. Aquí en Israel, os aliados extremistas de Netanyahu critican polo momento o plan, pero sen rexeitalo. A oposición pola súa banda xa lle ofreceu todo o seu apoio a Netanyahu. Mentres en Gaza a aviación israelí continúa castigando os barrios do leste da capital, alo menos 30 gazatíes morreron por mor deses ataques nas últimas horas, e unha última hora que acabamos de coñecer, a Armada israelí está xa preparada para abordar a flotilla humanitaria que está camiño de Gaza. Este chamado plan de paz discutiuse durante 3 horas en Washington ata obtelo visto e prace de Netanyahu. Trump falaba de día histórico. One of the great days ever in civilization. Os 21 puntos da proposta inclúen a liberación dos reféns israelís e dos presos palestinos, a creación dun goberno de transición palestino baixo supervisión externa e o relevo de Hamás do control político e militar da franxa. No role in the governance of Gaza at all, directly or indirectly, as you know. Unha xunta de paz avaliará ese goberno de transición en Gaza, a súa cabeza Trump, pero tamén o británico Tony Blair. O plan contempla a entrada urxente de axuda humanitaria, unha forza internacional de estabilización e o cesamento da operación israelí, un dos puntos clave que Israel non ocupará nin anexionará Gaza. Gaza will have a peaceful civilian administration that is run neither by Hamas nor by the Palestinian Authority. Non se fala no plan dun futuro Estado palestino nin tampouco dunha futura Riviera. Se jamás non o acepta, Israel continuará cos bombardeos co visto e prace de Estados Unidos. Toda a comunidade internacional está pendente dun posible acordo que poña fin ao masacre en Gaza. A presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, anima a todas as partes a aproveitar esta oportunidade. Reclama a axuda humanitaria inmediata e aposta pola solución dos 2 estados, o israelí e o palestino. Aquí en España, o plan de paz para Gaza xera friccións na coalición do Goberno. Sumar rexeitao porque cree que non garante o recoñecemento dun Estado palestino, mentres que o Goberno, o presidente do Goberno, aplaude o acordo. María Cheda. Sí, é a enésima fenda que se abre no seo do Goberno, mentres boa parte da comunidade internacional, como estábamos escoitando, aplaude este acordo. Aquí, como ven sendo habitual con este asunto, conflito dentro do propio Executivo. Sen autodeterminación dos palestinos non haberá paz e xustiza. Son as palabras pronunciadas polos de Yolanda Díaz pouco despois de que o mesmo Pedro Sánchez e o Goberno dende Moncloa lanzaran unha mensaxe de celebración. Son dúas reaccións que se contradín e que amosan novamente a debilidade deste Executivo de coalición.
A primeira reacción do goberno chegou cun chío do presidente dando a benvida a ese plan de Trump para Gaza para poñer fin ao sufrimento. Pouco despois, os seus socios de Sumar posicionábanse en contra. Un ultimátum grotesco, una imposición que legitima la impunidad de Israel. Os 5 ministros de Sumar asinaron un comunicado rexeitando o que consideran unha imposición. Din que non permite o dereito á autodeterminación de Palestina. No podemos aceptar un plan que excluya a los palestinos, ni una paz que solo busca consolidar la impunidad de Israel. Unha posición que non comparte o ministro de Exteriores, que insiste en que hai que explorar calquera vía para a paz. Y para terminar con esta masacre de inocentes, demasiados muertos ya inocentes, desde luego que es algo que uno tiene que apoyar como hace España. O Partido Popular cualifica de realista a proposta do presidente dos Estados Unidos. Nun chío, o seu presidente destacou que permitirá a liberación dos reféns e unha Gaza sen Hamás. E comezamos tamén a ver as consecuencias do embargo a Israel aprobado polo Goberno. O Consello de Ministros inicia trámites para rescindir o contrato de adquisición de balas para a Garda Civil. Un encargo que abrirá hai meses unha crise cos socios do Goberno de Sumar. O Ministerio do Interior terá que afrontar a devolución de arredor de 300.000 euros das garantías depositadas pola empresa israelí. Hoxe é 30 de setembro e o Goberno non presentou os presupostos xerais para o próximo ano. Incumpre así o prazo legal marcado pola Constitución por terceiro ano consecutivo. Foi en novembro do 22, na anterior legislatura, cando se aprobaron os últimos presupostos. Dende entón, o Goberno foi prorrogando esas contas. E agora, por terceiro ano consecutivo, incumpre o mandato da Constitución, que di que o proxecto ten que presentarse polo menos 3 meses antes de que remate o ano. Pero chegou o día, nin sequera está aprobado o trámite previo do teito de gasto e os obxectivos de déficit. Estamos ajustando ya los últimos números. O Goberno insiste en que se presentarán pronto. Conversaciones hay, claro que hay, sí. Conversas, iso sí, complicadas. Tienes un Congreso con una complejidad parlamentaria como la que es, pues esto te lleva seguramente a tener que alargar algo más los plazos. Dentro da coalición, Sumar apura o PSOE. El Gobierno debe presentar unos presupuestos que expliciten cuál es nuestro proyecto para el país. E dentro de Sumar aínda hai quen mete máis presión, o seu deputado da Xunta Aragonesista. Si el presidente del Gobierno no es capaz de aprobar unos presupuestos, debe convocar elecciones. Tamén o PP se suma á crítica. Tantas y tantas cosas que dependen de un presupuesto es lo que necesita España y los españoles, y no un presidente del Gobierno que lo único que quiere es resistir el a Moncloa. E tamén se pronunciou a Fundación das Caixas de Aforro. Debería haber presupuestos, las reglas son las reglas. E de cara ao futuro, va a haber una lenta desaceleración, que no quiere decir contracción, sino que vamos a seguir creciendo, pero menos. Creo o director de Funcas que os presupostos en vigor foron deseñados para un contexto moi distinto do actual. E mentres, María Guardiola, a presidenta de Extremadura, avanza que se non hai acordo para os presupostos da comunidade adiantará as eleccións. Guardiola goberna cos presupostos prorrogados, pero asegura que non pode permitir que Extremadura se paralice pendente dos cálculos políticos. Advirte, se non hai presupostos, haberá eleccións en 2026. O que si está aprobado xa é o primeiro paso para elaborar a lei contra a violencia vicaria, a que exercen os maltratadores contra a vítima a través dos nenos. O Executivo quere que sexa un delito específico no Código Penal con penas de ata 3 anos de prisión. O ser unha modificación dunha lei orgánica, será necesario que se aprobe no Congreso con maioría absoluta. O ano pasado morreron 9 menores vítimas da violencia de xénero, outros 3 este ano. O anteproxecto de lei define o delito de violencia vicaria, a que se exerce sobre a muller a través de persoa interposta. De lo que se trata es que el Estado dé una respuesta punitiva uniforme a atentados contra la víctima que se llevan a cabo a través de sus seres queridos, familiares, hijos o incluso a través de las mascotas. O anteproxecto de lei agrava as penas. O maltratador poderá ser condenado contra a integridade moral da muller con ata 3 anos de prisión. Proíbe a difusión de contidos que teñan relación directa co delito e obriga tamén a que se escoite o menor nos procesos sobre garda e custodia.
escuchar al menor debe de ser la norma, debe de ser lo normal en cualquier proceso en el que se esté hablando de la tutela, de la custodia, etc. O Goberno pon no foco a violencia vicaria cando aínda colea a polémica sobre os erros das pulseiras antimaltrato. Redondo, reprobada por este tema no Congreso, insiste en que o sistema funciona. Y me preocupa que esto que tanto nos ha costado construir se pueda fácilmente cuestionar con bulos, mentiras, falsedades. A Lei Orgánica contra a Violencia Vicaria ten que ser aprobada por maioría absoluta cando chegue ao Congreso. Redondo agarda que o Partido Popular participe no procedemento parlamentario, se perfeccione a lei e poida ser aprobada. A Policía Local de Lugo realizou unha persecución perigosa e complexa dende a rúa de Tui ata este polígono do Ceao a un home que viaxaba no seu vehículo a máis de 150 km/h. En breves explicámoslle por que fuxía esta persoa e tamén cal foi o desenlace da persecución. Vigo, Santiago e Pontevedra son os tres concellos de Galicia onde nos últimos 9 meses máis aumentaron as chamadas alertando da presenza de niños de vespa velutina con risco para as persoas. Nestes últimos 9 meses aumentaron ou baixaron o número de chamadas alertando da presenza de niños de vespa asiática. Vémolo nuns minutos. O Euribor pecha setembro a alza, repunta por segundo mes consecutivo e pon en risco o abaratamento das hipotecas. O indicador remata o mes no 2,17%. É unha suba moi lixeira respecto a agosto, pero podería marcar un cambio de tendencia. É a primeira vez que sobe 2 meses seguidos no que levamos de ano. O risco de que suban as hipotecas sumamos a suba anunciada dende mañá da tarifa regulada de gas. Este xesto sairá máis caro en outubro. O gas regulado individual sobe máis dun 13% e o veciñal entre un 12 e un 20,1%. Prezos que afectan a cociña, auga quente e calefacción. O motivo, a suba, prodúcese principalmente pola incorporación do gas estacional á fórmula de revisión, como ocorre todos os invernos. E falando de enerxía, as operacións de rede eléctrica foron unha das causas do apagamento xeral de abril, segundo recolle un estudo da Universidade de Comillas. Apuntan a fallos técnicos. Unha baixa xeración eléctrica de ciclos combinados e nucleares no sur da península. E engaden que as manobras de rede eléctrica para solucionar o problema aceleraron o colapso do sistema. O informe foi encargado por Iberdrola e Endesa. E presten atención, se teñen que circular durante estes días pola autovía A6, a principal vía de comunicación entre Galicia e a Meseta. As obras de mellora no túnel de San Pedro en Pedrafita obrigan a cortar parte da calzada en sentido a Coruña. Demetrio. Sí, estaba previsto que fora esta mesma mañá cando se cortara xa o tráfico esa parte da 6, pero hai novidades, según nos comunican no propio Ministerio, será ao longo desta tarde cando este túnel de San Pedro, que poden ver vostedes aquí, se corte o tráfico en sentido a Coruña e se habilite os outros carrís sentido Madrid nas dúas direccións, tanto para Coruña como para Madrid. Estaba previsto, como decíamos, que fora hoxe ás 7 da mañá cando se cortara o tráfico, pero nos comunican que será ao longo desta tarde cando se leve a cabo eses cortes de tráfico para esas obras de mellora e modernización que se están levando a cabo en varios túneis aquí na parte de Galicia, na provincia de Lugo, son o de Cereixal, o de Doncos e este de San Pedro. Así que moi pendentes se van a circular por las 6, que se atoparán con esas pequenas dificultades, eso sí, debidamente señalizadas para que poidan circular por un solo carril en 2 sentidos. As outras imaxes son doutro túnel, do da Madroa en Vigo. Un accidente provocou a primeira hora retencións kilométricas na AP9. Un motorista resultou ferido. Enganchoulle o pantalón na cadea da moto e acabou batendo cun turismo. Tiveron que intervir os bombeiros xa que o piloto tiña unha perna atrapada. Un motorista de 70 anos morreu nun accidente no concello de Mos. Todo apunta que a víctima sufriu un esvaecemento súpeto que lle provocou que perdera o control da moto e batera contra a medianeira. O sinistro ocorreu pouco despois das 9:30 da noite, cando a vítima de 70 anos circulaba en sentido Vigo. As primeiras hipóteses apuntan a que o home sufriu un súpeto esvaecemento que lle impediu controlar a moto e bateu contra o muro de cemento da medianeira. Por causas que se descoñecen, caeu da motocicleta e bateu contra a mediana do lado izquierdo da calzada. Nos cando nos avisaron e nos dirixemos ao lugar, esa estaba sendo atendido por unha ambulancia asistencial que pasaba polo lugar e por un técnico fora de servicio.
e nada, intentaron reanimalo sin éxito, chegou a medicalizada e intentaron seguir reanimando, pero xa non houve nada que facer. As lesións que presentaba debido ao impacto non revestían moita gravidade, así que non se desbota que o falecemento puidera ter unha causa natural. Parece ser que si, que deulle algo e caeu da moto e bateu contra o guardarraíl, pero bueno, as feridas que tiña non eran de falecer polo siniestro. As coñecidas curvas de Tameiga conforman un dos puntos máis perigosos da A55. A estrada acolle 65.000 vehículos diarios e concentra 7 treitos con risco moi alto en apenas 11 kilómetros, o que a converte oficialmente na vía máis perigosa da rede estatal. O BNG quere que a Xunta poña en marcha unha empresa pública de tren para ter unha rede de proximidade que dea verdadeiro servizo. Ana Pontón reuniuse en Ferrol co Foro Cívico polo ferrocarril. Alí denunciou as malas conexións que ten a cidade e abogou por mellorar as conexións con Coruña e Ribadeo. En primer lugar, nos vamos a demandarlle á Xunta de Galiza que exerza as súas competencias en materia de ferrocarril, que cree un ente ferroviario galego, o Galtren, para que dispoñamos de servizos de cercanías no noso país, algo que, por certo, xa teñen outras comunidades autónomas e, polo tanto, podemos facelo. Están funcionando ben as axudas autonómicas para a compra e venda de vivendas protegidas. Van dirixidas a promotores e cooperativistas. Por exemplo, nesta futura promoción de 177 vivendas en Someso, na Coruña, a Xunta inviste case 2 millóns de euros. Son axudas a marxe do plan estatal que non inclúe incentivos para a compra. É unha demanda que lle estamos a facer non só desde a Xunta de Galicia, senón dende todas as comunidades autónomas, que o futuro plan estatal recolla eses incentivos para que promotores e cooperativistas construan vivenda protexida, máis tendo conta o que comentaba Javier, de que aquí nesta comunidade autónoma as vivendas públicas teñen calificación permanente indefinida. As empresas prefiren os titulados de FP fronte aos universitarios. Case o 50% das novas ofertas de traballo son pros estudiantes de formación profesional fronte ao 21% que busca titulados nas universidades. En Galicia, as matriculacións na FP non deixan de medrar. Neste curso, os alumnos chegan a 71.200. No caso dos que cursan a FP dual, a inserción no mercado de traballo é do 100%. Un modelo formativo que ofrece ao alumnado unha ampla variedade de ciclos formativos cunha gran empregabilidade. Son as bases do éxito da formación profesional en Galicia que está servindo de modelo noutras comunidades. Noso centro desde fai 4 ou 5 anos casi doblamos a matrícula que tiñamos desde entonces. É unha situación que se estende a todas as provincias e a todos os ciclos, e o caso da formación profesional de alta especialización, unha modalidade exclusiva de Galicia. Se fai unha formación, unha oferta formativa, unha formación moi a carta, unha formación ad hoc ás necesidades do tecido productivo galego, na que hai un incremento do 30% respecto ao curso anterior de matrícula. Iniciativas que comezaron nos centros galegos como a introdución do inglés, os dobres ciclos ou o ensino modular esténdense agora por toda España. Este curso o alumnado pode optar a un novo tipo de formación acelerada. Nós temos aquí unha formación de instalación de placas fotovoltaicas que, bueno, pues en 6 meses o alumnado empeza ahora en setembro, remata en febreiro, xa está capacitado pues para ir ao mercado laboral. O resultado é unha formación adaptada ás demandas da empresa que facilita o acceso ao mercado de traballo. Como se comproba se un xoguete novo é seguro? E que se fai cando se detecta que un produto de uso cotián pode ser perigoso? En Galicia temos un laboratorio único en España para facer este tipo de probas, o Laboratorio Galego de Consumo. Reciben mostras e encargos de todas as comunidades porque este da Coruña é o único laboratorio público de titularidade autonómica que está certificado para revisar que os produtos á venda cumpren as normas. Un laboratorio de laboratorios porque son 5 en total. Este é o de probas mecánicas, de tracción, resistencia e de inflamabilidade. Facemos todos os anos un montón de campañas de control de mercado. Somos a primeira comunidade que está facendo control de mercado sobre produto comprado a través de internet, que iso é moi interesante porque sabedes que agora pois, o comercio está globalizado e nosotros estamos atopando máis problemas, máis produtos inseguros en internet que en comercio físico, iso é así.
Nesta partida de flotadores adquiridos en internet, o 75% non pasou a proba mecánica. Tamén desde o punto de vista da composición química miran se os produtos son seguros, especialmente celosos daqueles que van dirixidos ao público infantil. Tenemos que extraer de nuestra muestra 0,1 gramo en este caso, entonces tenemos que cortar pequeñas piezas de los plásticos, de los diferentes plásticos que presenta el juguete. Os resultados negativos son comunicados á rede de alertas a nivel estatal e europeo para que o produto se retire do mercado. Un papel moi importante, quizás o máis protagonista, pois que este laboratorio onde se fai o análisis dos produtos non alimentarios de todo o mercado. Hoxe representantes de todas as comunidades e do Ministerio visitaron as instalacións que cumpren agora 30 anos. A pandemia disparou a venda de bicicletas. De feito, no 2020 vendéronse o dobre de bicicletas que coches. Había moitas ganas de sair ao exterior e a bicicleta ofrecía liberdade. 5 anos despois, preguntámonos se aquel negocio se mantivo no tempo ou, pola contra, desapareceu ao mesmo ritmo que foi chegando a normalidade. Ano 2020, unha cidade galega ao chou, máscaras no rostro, bicis e máis bicis no asfalto. Foi, poderíamos dicir, o ano da bicicleta. A época da pandemia, aí máis ben se despachaban bicicletas, porque todos querían comprar bicicletas. E houve un momento que as casas comerciales quedaron sin bicicletas e non había bicicletas para servir. E botamos un par de anos ou así, pois que te vías negro para conseguir bicicletas. Se vendió todo. Sí, conseguimos vender todo lo que había en tienda, incluso bicicletas a lo mejor que ya pensabas que te iba a costar un poquito vender porque se quedaban un pouco anticuadas. Como no había stock, lo que había salía. Foi unha desescalada sobre rodas, proliferaron as tendas de bicicletas. Contanos en Oliveira, por exemplo, que había días de vender ata 7 unidades, unha realidade que nada ten que ver co actual. Ando un bache o sector da bici, non? Ahora mesmo estánse vendendo ano, pois ao mellor 80, 100 bicicletas. Pero bueno, hubo anos de vender 300 bicicletas. En este momento la venta está estancada outra vez. E as grandes empresas teñen que reflexionar e empezar a fabricar, e o mercado teñen que baixarlle o precio ás bicis. Pero yo creo que vienen tiempos complicados. De feito, nestes dous negocios a viabilidade da tenda ven a grazas ao taller. O elevado prezo das bicicletas fai que a xente prefira arranxar as vellas antes que facerse cunha nova. Vaya como exemplo a zona de Santiago de Compostela. Na pandemia había unhas 12 tendas, agora quedan 4. Unha carreira a do negocio das bicicletas con moitos remontes. O Camiño de Santiago segue batendo récords. 80.000 persoas remataron a ruta neste mes de setembro, Nuria. Sí, unha cifra histórica, Antía, que fai que por primeira vez o mes de setembro adiante os meses de xullo e agosto en número de romeiros, en número de peregrinos que queren oficializar a súa xesta pasando pola oficina do peregrino. Dende o 1 de setembro ata o día de hoxe, 80.000 peregrinos pasaron por aquí. Son o día de hoxe, no que levamos de día, pasaron xa 1.200 persoas que quixeron firmar así a súa Compostela para poder levala para casa. Como dicimos, é a primeira vez que acontece isto, que mes de setembro ten máis peregrinos que os meses de xullo e agosto, e isto ven dado sobre todo porque os peregrinos estranxeiros prefiren así evitar a calor e as aglomeracións propias do verán. No que levamos de 2025 continúa a tendencia crecente destes últimos anos, levamos xa un 6% máis de peregrinos que en 2024, e se todo continúa desta maneira, remataremos o ano con máis de 500.000 de peregrinos. Ser Papá Noel ou carteiro real non é doado. Hai que estar en moitos sitios ao mesmo tempo para atender todas as peticións dos máis pequenos da casa. Por iso precisa axudantes e no Nadal de Vigo non poden faltar. Xa está aberto o prazo para presentarse e interpretar este papel. Pero ollo, que hai que cumplir certos requisitos. Nuns minutos desvelamos cales. Un voo que facía a ruta entre Londres e Alacante tivo que aterrar de emerxencia en Francia ante os disturbios que estaban a causar un grupo de pasaxeiros. Estaban a celebrar unha despedida de solteiro e acabaron detidos. Segundo as testemunhas, consumiran moito alcohol. É o momento en que os xendarmes franceses acceden ao avión. Os aplausos do resto de pasaxeiros dan idea da tensión que viviron no voo. O comportamento dun grupo de viaxeiros da ruta entre Londres e Alacante obrigou a facer unha aterraxe de emerxencia na cidade francesa de Toulouse.
Segundo as testemunhas, o grupo consumira moito alcohol e foron groseiros durante o percorrido, chegando a colocar os pés por riba do repousacabezas doutros pasaxeiros ou cuspindo. Algúns relataron que o detido mesmo berrara a súa intención de abrir a porta de emerxencia en pleno voo. Unha situación que xerou alarma dentro do avión, o que obrigou a esa aterraxe de emerxencia para que intervisen as forzas de seguridade galas. Pois en contraste temos un exemplo de civismo en Brexa, no norte de Italia, aínda que sexa unha historia rodeada de misterio. Alí un encapuchado percorre a cidade polas noites tapando as pintadas que outras persoas fixeron nas paredes. Publica os vídeos nas redes sociais, pero asegura que non é un heroe. Como explican as notas que deixa, di que o seu é un acto de amor urbano. Empezou en solitario e agora xa se lle viu traballando en equipo. En Madrid detiveron unha muller por intentar matar a súa filla de só 10 anos. A nai botoulle pílulas nun yogur. Os servizos de urxencia atoparon a nai e a filla inconscientes, xa que a nai tamén tentou quitarse a vida. A nena recupérase no hospital e a nai está detida. A Policía Nacional interveu 11 toneladas de haxís en dúas redadas desenvolvidas en Málaga e Alxeciras. A droga ia agochada nun cargamento de melóns e outro de mobles de 2 vehículos de transporte. 10 persoas foron detidas e enviadas á prisión acusadas dun delito de tráfico de drogas e outro de organización criminal. Asalto frustrado nun supermercado no centro de Laracha. Os ladróns entraron de madrugada pola caixa forte, pero non lograron levala, Iria. Si, os asaltantes entraron pola porta do almacén deste supermercado do centro da Laracha na madrugada do domingo. Ao parecer sabían o que ían, xa que foron directos á caixa forte, pero non lograron levala. Nas últimas horas a Garda Civil fixo unha inspección do local e tamén se fixo unha peritaxe dos danos, xa que para acceder ao supermercado os asaltantes forzaron a porta traseira do almacén. Malia que este suceso obrigou a pechar unhas horas o supermercado, agora mesmo funciona con total normalidade, mentres os axentes da Garda Civil investigan para esclarecer os feitos e tamén indagan se puideran estar relacionados con outro intento frustrado de roubo con violencia a un supermercado da mesma cadea o pasado mes de agosto en Santa Comba. É o momento no que un dos ladróns entra nun restaurante do barrio da Ponte en Ourense, o outro permanecía fora, aconteceu de madrugada. Cando chegamos, estaba unha alcantarilla aí no chao, que xa é co que forzarían a porta, e reventaron o cristal, entran, a verdad que son tremendos porque ese hueco é moi difícil entrar aí. E nada, entran, collen a caixa e arrancan, ainda que non teña nada. Desta volta tiña uns 200 euros en moedas e o segundo roubo que sofren en mes e medio co mesmo modus operandi, aínda que no anterior detivéranos. Portáronse moito e por eso os detuveron porque iban con un rastro de sangre por aí adiante, por toda a calle. Xusto lle cuadraba unha patrulla de policía por aí e xa os pararon. Neste ano xa leva 3 roubos, aínda que as cuantías non son importantes, o problema son os danos e a sensación de inseguridade. Sí, levamos 13 anos aquí, xa van moitos, pero bueno, sí, tan seguidos igual nunca pasou. Pero bueno, últimamente non levan casi nada, entón a ver se deixan de roubar. Na zona, a próxima estación ligan os roubos co consumo de drogas. E sempre o encontras unha alcantarilla por aí, unha tapadeira ou algo porque para reventar as lutas todas. A Policía Nacional xa está a investigar os feitos, mentres Pablo continuará a abrir con resignación, di, o seu negocio. A Policía Local de Vilaboa alerta dun calote no municipio. O ladrón ou o estafador anima as persoas maiores a ensinarlles un billete de 50 euros co que acaba quedando. É un home alto, de boa presenza, duns 40 anos e acento suramericano, que a última vez que actuou levaba posta unha camisa tipo hawaiana. O último caso coñecido corría aquí na parroquia de Santa Cristina de Cobres. O suposto estafador amagaba con non coñecer a moeda española, polo que a víctima amosoulle por 2 veces un billete de 50 euros e acabou quedándose en el. Dixo que non sabía como eran os cartos españois. Porfa, que sacou un billete de 50 euros. Sacou o billete de 50 euros e gardouno. De repente gardouno, pero dali a un rato volveu yo a decir: mira, podesme volver a enseñar o billete. E colleu e volveu a sacalo e xa quedou sin el.
A muller da vítima de avanzada idade pasaba esta mañá por este supermercado da parroquia onde comentou o caso coas empregadas. Nas últimas horas puxo a denuncia no cuartel da Garda Civil de Moaña. Para evitar novos casos, a Policía Local de Vilaboa e o Concello emitiron un aviso para que os maiores da localidade estean precavidos. Mandaron mallar a noite ao móvil un comunicado da Policía Local do Ayuntamiento de Vilaboa. Que te pareceu? Está ben que informe. Hombre, claro. A veciñanza agradece o anuncio e lamenta que se abuse da confianza das persoas maiores. Pareceme estupendo. Na nota do Concello describen o home como alto, con acento latino, con boa presenza e que adoita levar unha camisa tipo hawaiano. Na Garda Civil só teñen constancia dunha denuncia presentada no cuartel de Moaña. En Lugo, dúas pelexas na rúa remataron con 2 feridos trasladados ao hospital. Os veciños e empresarios urxen medidas para garantir a seguridade cidadá. O incidente máis grave foi nos arredores da Catedral de Lugo, ata onde se desplazaban varias dotacións policiais. Os agresores levaban un bate de béisbol e un arma branca. Un mozo foi trasladado ferido ao hospital. Os veciños e empresarios están preocupados e piden un reforzo da presenza policial nas zonas de ocio do centro histórico. Pedimos máis policía, máis patrullas andando polo casco histórico, tanto polo día como pola noite. Queren medidas para protexer as persoas, pero tamén evitar os danos ao patrimonio monumental, como a instalación de cámaras de seguridade. As instalar ahora no San Froilán un montón de cámaras de seguridade no recinto ferial e non se entende porque no casco histórico non hai cámaras permanentes. Outra pelexa perturbou o barrio da Milagrosa. A rifa foi na rúa Tino Grandío entre 2 varóns. Un deles foi hospitalizado cunha ferida na cabeza. Os veciños relacionan o suceso co consumo de drogas. Aparte de estar moi preocupados, nós temos grabacións nas que aparecen consumindo drogas no medio da rúa, non? Episodios reincidentes entre a clientela de algúns locais hostaleiros do barrio. As pelexas poden ser tanto diante dos locales como no tránsito entre un local e outro, non? Piden unha ordenanza municipal que sancione o consumo de alcohol e drogas na vía pública. E seguimos en Lugo porque detiveron un condutor que protagonizou unha fuxida a máis de 150 km/h. Circulaba coa ITV caducada, non tiña carné de conducir e aínda por riba levaba a droga no coche. Paula. Si, Antía, o máis curioso de todo isto é que despois de que esta persecución na que o infractor, como ben comentas, foi a máis de 150 km/h coa ITV sen pasar, con deficiencias técnicas, sen carné, ainda por riba tamén con droga no seu interior, rematou aquí no polígono do Ceao, en concreto neste lavado. Aquí foi onde chegou ese infractor, baixou do coche e intentou fuxir entre a maleza. Pero realmente os feitos remontanse a fai unha semana, o 23 de setembro, ás 10 da noite, cando a Policía Local, que estaba realizando as súas tarefas de patrulla polo centro urbano de Lugo, localizou na rúa de Tui a un home que estaba intentando realizar unha manobra imprudente. Ao identificar que non tiña a ITV en regra, realizaron unha persecución polo centro urbano, que logo pasou a Nacional 6 e rematou neste polígono do Ceao, onde o infractor pretendía deixar pasar polo lado da policía sen máis preocupación, pero onde realmente lle pecharon as saídas. Aquí, neste túnel de lavado, como decimos, sería onde baixaría do vehículo ao ver que non tiña saída, intentaría fuxir a pé e non foi localizado. Sí que se atopou esa droga, como decimos, no coche que quedou neste lavabo, pero sí que foi ao día seguinte cando foi localizado e detido. Este ano recibíronse menos avisos para solicitar a retirada de niños de velutina, pero iso non quere dicir que houbese menos, porque se duplicou o número de raíñas capturadas. Sabela. 230.000 vespas raíñas foron atrapadas nesta campaña que é, Antía, o dobre das que foron capturadas o ano pasado. É moi importante capturar as raíñas da vespa velutina porque poden chegar a poñer ata 2.000 euros ovos cada día. Coller as raíñas das velutinas evita que aumenten os niños. Nos últimos 9 meses, os servizos de actuación da Xunta de Galicia retiraron máis de 15.000 niños de velutina en toda Galicia e puxeron nesta campaña dos últimos 9 meses máis de 18.000 trampas tamén en todos os concellos de Galicia. A velutina é un insecto invasor, letal, de cor amarela, negra e tamén marrón, que mide uns 3 centímetros. Non está nada recomendado
recomendado para nada tocar ou manipular eses niños. Se os vemos hai que chamar o 012 e aquí tamén o 112 chegan algunhas chamadas de avistamento e percepción destes niños, aínda que as chamadas nos últimos 2 anos baixaron un 30%. Desde a Administración galega anuncian que van reforzar as medidas para frear a expansión da vespa asiática. Tamén van a aumentar a formación e van intensificar o programa de choque de trampeo selectivo e xeolocalizado. 8 capas. A Garda Civil detivo un home de 48 anos en Becerrea. O detido, de nacionalidade portuguesa, estaba realizando tarefas de roza cun tractor cando o índice de risco de incendio era alto. Todo parece indicar que as chispas que saltaron ao rozar coas pedras foron a causa dun incendio pasado día 18 de setembro. Está acusado de delito de incendio forestal por imprudencia e doutro contra o dereito dos traballadores por ter un empregado sen contrato. E o verán de San Miguel xa está aquí e continúan subindo as temperaturas. En Ourense poden chegar hoxe aos 30 graus. Como vemos nas imaxes desta cámara, loce o sol e non hai nubes no ceo. Bo tempo e calor tamén na costa. Estas son imaxes de Baiona, onde tamén desfrutan dun día de verán con calor. Lembren que estas e outras cámaras poden velas na nosa páxina web g24.cal. A evolución do que foi o ciclón Grapiel segue causando problemas no Mediterráneo. Hoxe os seus efectos nótanse sobre todo nas Illas Baleares. A primeira hora da mañá a EMET rebaixara o nivel de aviso a amarelo en Eivisa e Formentera, pero pouco despois volveu nos subir a laranxa ata as 4 da tarde, polo risco de precipitacións que poden chegar a descargar 50 litros por metro cadrado nunha hora. Algunhas desas trombas intensas xa causaron anagamentos e cortes de estradas en Eivisa esta mañá. En Mallorca xa notaron tamén o efecto das primeiras treboadas, pero é difícil precisar ata que punto van incidir uns fenómenos atmosféricos tan inestables, como xa se evidenciou no percorrido previo de Gabriel polo leste da península. Na tarde de onte, durante esta madrugada, tivo en vilo o litoral de Valencia. Que está en la costa, que está a 5 kilómetros de la zona dana. Finalmente, os nubarróns viraron cara a terra e descargaron sobre a capital e a zona afectada pola dina do ano pasado. Pero afortunadamente sen a intensidade coa que descargaran a primeira hora da tarde na Ribeira Baixa, onde botou a perder as súas producións agrícolas. Es pérdida total del cultivo. Todo lo que veis aquí no va a tirar para adelante ni un solo kilo. En lugares como Sueca ou Cullera houbo rexistros históricos de ata 90 litros por metro cadrado nunha hora. As riadas colapsaron de barro e pedras os centros urbanos, pero non houbo danos personais. Esta mañá a EMET xa desactivou os avisos amarelos na Comunidade Valenciana. Os que están de 40 ainda teñen un pouquiño de idea. Os que pasen, os que veñan detrás dos de 40 a 36, Os meus fillos, por exemplo, cando me ven cociñar, nin se acercan a cociña, nin interesa. Moito traballo. Todos son presas, o tempo non chega para todo e os máis mozos semellan ter outras prioridades antes que poñerse a cociñar. E máis pratos que leven o seu tempo. Polo visto, uns callos, se non se fan no microondas, mellor comelos na casa de mamá. De seguido, contarános os seus problemas cos fogóns. E hai 70 anos, o 30 de setembro de 1955, o cine perdía a James Dean nun accidente de tráfico. Tiña só 24 anos, pero con películas como Al este del Edén, Rebelde sin causa e Gigante, converteuse nun mito da pantalla grande. 7 décadas despois, o seu rostro e a súa actitude seguen representando a forza da xuventude e a rebeldía que nunca envellece. E tal día como hoxe, en 1906, inaugurábase oficialmente a Real Academia Galega. Constituírase antes en setembro de 1905, así que adiantámonos un pouco o 120 aniversario oficial para coñecelo, seu traballo en defensa da nosa cultura e a nosa lingua. Son os fundadores da primeira institución galega concibida dende a sociedade civil arredor da lingua e a cultura do país. 120 anos despois da súa constitución, a Real Academia Galega encárgase de manter o patrimonio do pasado cun arquivo único e de garantir o presente e o futuro do idioma, que preocupa. En que temos unha mocidade, unha xente nova, en que o galego é absolutamente minoritario, en que, por tanto, na situación realmente crítica.
Así que dirigen boa parte dos esforzos a atraer eses falantes novos. Axudan as ferramentas en liña como o dicionario con 100.000 consultas diarias ou o portal das palabras con xogos e certames como da palabra do ano. Ten unha acollida extraordinaria porque dá lugar a que a que haxa un debate público, sobre todo nas redes, sobre palabras galegas, sobre palabras que tiveron moita de circulación, que significan moito nese ano. Tamén unha maneira de poñer o foco sobre a necesidade de medios en galego, de medios de comunicación en galego. Como os medios de comunicación poñen en circulación a lingua. Cantareira, Cibercarracho, Comadre, Tanxugueiras e Nós foron as gañadoras dos últimos 5 anos. Para este, buscamos candidatas na rúa. Palabra do ano con clave. Xenocidio, por motivos evidentes. Simos un pouco local, penso que Lume, Orballo, sin duda. A palabra de 2025 pechará este ano na Academia. Co ano novo, pro 120 aniversario oficial, anuncian o Dicionario Galego-Castelán en liña e a volta á súa sede na que fora a casa de Emilia Pardo Bazán, hoxe en obras. Vigo bule cos preparativos do Nadal e tempo xa de elixilo Papá Noel e o carteiro real. E desta vez os aspirantes terán que falar 4 idiomas. O Nadal vai collendo forma en Vigo. As estruturas da bola, da caixa de regalo e das luces van tomando a cidade e agora toca elixir o Papá Noel e os seus axudantes. Home, pois ser cercano cos nenos, ter así unha forma de ser como moi simpática, non? Que encaxe ben no papel. Que sea un Papá Noel que traiga moitos regalos, é bom. Hombre, amabilidade, simpatía e que teñan cos nenos moita afinidade. O Concello engade que os Papá Noel deberán ser pacientes, empáticos e ter axilidade mental para atender os nenos, tanto na caseta na Rúa Príncipe como nas zonas comerciais que terán que visitar. Deberán achegar ademais unha vestimenta adecuada, non un disfrace e un vehículo con motivos de Nadal moi concretos. O Papá Noel pasará a ser o carteiro real despois do 24 de decembro e os dous elfos converteránse en paxes. Valorarán especialmente que Papá Noel saiba 4 idiomas. Pois paréceme fatal. Con tal de que falen un ou dous, xa é suficiente. Si hai idiomas, pues sempre hai en estas fechas sempre hai gente de muchos sitios y entonces, bueno, tampoco es imprescindible. Porque a veces solo con los gestos uno ya se entiende. No sé 4 idiomas. Si lo supiera estaría en otro lado a lo mejor. Presupostado en case 99.000 euros, o prego de condicións do Concello contempla que Papá Noel reparta 35.000 moedas de chocolate e un sistema de quendas con billetes de entrada numerados. A cociña tradicional é unha herdanza moi valiosa que pode chegar a perderse co paso do tempo. As novas xeracións gustalles comer, pero xa non tanto cociñar. Consideran que un cocido ou uns callos son pratos moi laboriosos que requiren un tempo que agora mesmo non teñen. Apostar pola cociña tradicional é unha opción cada vez menos frecuente entre as novas xeracións. Moito traballo. Pero porque son un pouco vago, eu creo que hai xente que sí que lle gusta, pero sí, non é o meu. Eu prefiro sinxelo, algo sinxelo. Os hábitos culinarios van cambiando ao mesmo tempo que o noso ritmo de vida. Hoy me quedo solo, entonces pues no tenía muchas ganas de cocinar. Eso xe, a xente ten que ir ao gimnasio, ten que socializar, e iso todo a cociña restacho. Moitos establecementos apostan por preparar menús onde non se perda esta cociña tradicional. Cocido, xurelo forno con panadeiras, bueno, ou con cachelos. Preparar un cocido, uns callos ou mesmo unhas lentellas pode parecer laborioso, pero os expertos aseguran que é cuestión de organizarse, xa que a cociña caseira é máis saudable e económica. Non pode faltar, sobre todo nos días fríos. Ainda a semana pasada comín ya fabada igual. É verdad que o cocido deixámolo un pouco máis po fin de semana. Eu penso que é unha cuestión de tempo, porque realmente é máis barato cociñar, porque tú a comida caseira reaproveitas todo o que che quede. Se che sobra unha carne, pois fas unhas albóndigas. Sobre todo guisar me gusta. Enseñoume a miña nai cando era pequeno e me gusta, me evade do día a día do traballo. Detrás desta nova herdanza culinaria están, a máis desa falta de tempo, as tecnoloxías. Segundo un estudo da UOC, un 46% das novas xeracións aprende a cociñar a través das redes sociais dunha maneira fácil e rápida.